Boa tarde, benvidas e benvidos a esta terceira edición dos Premios Cidade de Tui, un galardón que está marcando un camiño e unha historia recoñecendo as e aos tudenses máis distinguidos. Un camiño de homenaxe ás persoas e entidades que teñen aportado para que Tui sexa o que hoxe é, e para construir tamén as bases do futuro desta histórica cidade. As persoas e os colectivos son, sen lugar a dúbidas, os que fan cidade. Por iso, o Concello de Tui quere hoxe, deste xeito, recoñecer o seu labor, o seu traballo, a súa aportación, na meirande parte dos casos, alonxada dos focos e silenciosa, pero sempre sólida e con bases fortes. Estes premios Cidade de Tui cumpren hoxe 3 anos de historia e volven facelo con este premio creado polo escultor galego Silverio Rivas. No mesmo representase a T de Tui cunha caligrafía uncial. Ademais, representa a porta que é Tui a Galicia e a España. Tamén a porta do Camiño de Santiago, pero tamén representa Tui como porta aberta, unhas portas abertas para recibir a visitantes, peregrinos e todas as persoas que queiran elixir Tui para vivir. Abría este acto a Banda de Gaitas Arume de Malvas, unha agrupación que naceu no ano 2011 a raíz dunha proposta veciñal e foi no ano 2014 cando se presentou formalmente como a Banda de Gaitas.
Na actualidade, a dirección musical da banda corre a cargo de Diego Alonso e Ramón Corral nas seccións de gaita e percusión. Pese a que Arume de Malvas é unha agrupación recente, ten percorrido coas súas actuacións tanto as parroquias como o centro de Tui. Tamén participou en encontros musicais en Lugo, Asturias, Madrid e a veciña Valença. Estiveron presentes no 40 Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira e próximamente estarán no Printemps de Soners Festival en Bretaña. Agora volvemos disfrutar de novo coa actuación da banda de gaitas Arume de Malvas.
Moitas grazas, Arume de Malvas. Nós seguimos avanzando nesta gala de premios Cidade de Tui e cedémoslle en primeiro lugar a palabra a concelleira de Cultura Sonsoles Vicente. Boas tardes a todos e a todas. Agradezo en nome propio e do Concello de Tui a vosa asistencia a este acto de entrega dos premios Cidade de Tui. Dar as grazas por acompañarnos hoxe a Carlos López Font da Diputación de Pontevedra, os alcaldes desta cidade que foron Juan Miguel Diz Guedes, Miguel Ángel Capón Rei e Moisés Rodríguez, demais autoridades civiles e militares, e a todo o mundo, moitísimas gracias por estar hoxe connosco. Esta mañán iniciamos as nosas festas, as festas do noso patrón San Telmo, e as iniciamos na rúa, cun pregón popular e cos xigantes e cabezudos danzando polas rúas de Tui. E creo que mellor maneira de seguir esa festa que celebrando neste lugar, neste teatro, a maravilla da nosa sociedade, dos nosos tudenses e desta xente maravillosa que logrou construir a base de anos e anos e anos e séculos, pois grandes maravillas e de sentirnos orgullosos. Un edificio que neste mes de maio vai a estar de aniversario, vai a facer 100 anos da historia máis recente da nosa cidade, vai a formar parte desa historia máis recente. Un edificio que ten o nome de outro persoeiro ilustre como é Francisco Sánchez, ano que este ano aquí en Tui o hemos declarado ano de Francisco Sánchez, ao cumprírense 400 anos do seu falecemento, deste filósofo médico tudense, e creo que é o mellor lugar para celebrar o que estamos facendo. Estes premios Cidade de Tui naceron para iso, volvo a repetilo, para celebrar, para recoñecer o labor de milleiros e milleiros de persoas a nivel individual e de maneira colectiva, que nos enriquecen, que fixeron que nos sintamos orgullosos da sociedade que construímos ao longo destes séculos. Construindo en sociedade, de maneira anónima moitas veces, paseniña, unha cidade fermosa, pola súa historia bimilenaria, con un patrimonio material e inmaterial riquísimo, con matices, con unha riqueza de matices e de diversidades que nos enche por todo o municipio, espalladas por todas as parroquias, e fermosa, sí, moi fermosa, en especial polas súas xentes, que fan da nosa cidade un lugar mellor. Porque sen vós, os tudenses, esta cidade non tería acontecido tal e como a coñecemos. Esa colina de pedra da que nos falaba Eliseo Alonso nos seus libros non sería que é sen aportación de milleiros e milleiros de homes e mulleres que de maneira individual ou en comunidade traballaron e seguirá acontecendo para seguir construindo entre todos a mellor cidade. Por isto, e por moito máis, creáronse estes premios Cidade de Tui, para que hoxe os tudenses, vos sintades, nos sintamos orgullosos da nosa cidade, orgullosos da nosa identidade. Uns premios que iniciamos no ano 2021, con nomes como Silverio Rivas, que está entre todos nós por aquí, que dende aquí lle trasladamos pois o agradecemento de todas e todos por colaborar con estes premios Cidade de Tui, que xa dende a edición pasada, para nós, estas esculturas fermosísimas que fixo son o emblema xa destes premios. Como dicía, por aquí xa pasaron premiados como a Residencia San Telmo, Alberto Romer, a Asociación Sostomiño Baixo Miño e, como non tamén, non podíamos esquecernos deses persoeiros tudenses que foron recoñecidos a nivel póstumo, como foi Alberto Estévez Piña, Daniel Domínguez, Alfonso Álvarez Gándara e Luis Hernando Larramendi. Non vou estenderme máis, simplemente quería decir que
Sintámonos orgullosos de ser tudenses, sintamos a nosa cidade con estes premiados hoxe por haber contribuído, por estar contribuindo a fortalecer a nosa identidade. Grazas a todas, a todos, por acompañarnos, ao xurado destes premios polo traballo feito e, por suposto, aos premiados deste ano 2023. Parabéns. Moitas grazas, concelleira. Agora procederemos á lectura da acta destes Premios Cidade de Tui 2023. A Xunta de Goberno, por unanimidade dos membros, 5 votos a favor, acorda declarar de ausencia e tratar os seguintes asuntos. O expediente 584/2020, aprobación concesión Premios Cidade de Tui 2023. Vista a comunicación do acordo do xurado dos Premios Cidade de Tui 2023, segundo o escrito da concelleira delegada de Ensino e Cultura, no que se recolle, visto que a Xunta de Goberno Local, na súa sesión de 10 de febreiro de 2023, acordou a convocatoria dunha nova edición dos Premios Cidade de Tui e designou o xurado da edición correspondente ao ano 2023. Vista a certificación da acta do xurado destes premios, emitida polo secretario do mesmo con data 20 de marzo de 2023, que di literalmente o seguinte. Na Casa do Concello da Cidade de Tui, ás 5 da tarde do mércores 22 de febreiro de 2023, reúnese o xurado designado pola Xunta de Goberno Local do Concello de Tui na súa sesión de 10 de febreiro de 2023 para a designación dos galardóns na edición do ano 2023 nos Premios Cidade de Tui, cuxa creación e bases foron aprobadas pola Xunta de Goberno Local na súa sesión de 19 de febreiro de 2021, integrado por Presidente Enrique Cabaleiro González, alcalde de Tui, Vogais José Font Moldes, director da Radio Municipal de Tui, Eva González del Socorro, xornalista, Beatriz González Domínguez, profesora, Jorge Enríquez, arquitecto e Cristian Lago. Asistidos por quen asigna Rafael Sánchez Bargiela como secretario. Prestar aprobación á concesión dos Premios Cidade de Tui correspondentes ao ano 2023, acordada polo xurado destes premios en datas 22 de febreiro de 2023, categoría colectiva, e 8 de marzo de 2023 en categoría individual, segundo detalle que a continuación se transcribe. Na categoría colectiva, a Radio Municipal de Tui, que celebra o seu 30 aniversario, consolidándose nestes anos como unha referencia informativa tanto en Tui como na contorna do Baixo Miño ao longo destas décadas. Ao longo destes anos, a equipa, encabezada por José Font, Beatriz Rey e Javier Martínez, reuniu a numerosos colaboradores que teñen enriquecido a programación da Radio Municipal cunha ampla diversidade de contidos. Este premio quere recoñecer este amplo abano de persoas que ao longo destes anos teñen consolidado a emisora municipal como un espazo de información e entretemento para todos os veciños do Baixo Miño. Na categoría individual, Juan Carlos García Valdecasas Salgado, catedrático de cirurxía e xefe de servicio de cirurxía xeral e digestiva. É o responsable da Unidade de Cirurxía Hepatobilio-Pancreática e Transplante do Hospital Clínic de Barcelona. En 1988 realizou o primeiro trasplante de fígado do Hospital Clínic de Barcelona e desde entón esta institución realizou máis de 2000, sendo un dos centros máis activos de Europa. Foi pioneiro en trasplante hepático en adulto procedente de doante vivo no ano 2001, así como en trasplante de fígado procedente de doante en parada cardíaca. O seu grupo é na actualidade un centro de referencia na obtención de órganos a partir deste tipo de doantes mediante a utilización de recirculación normotérmica. Foi tamén pioeiro na incorporación da cirurxía laparoscópica na cirurxía hepática, formando parte da abordaxe habitual de moitos deses pacientes. Escribiu máis de 400 artigos, a maioría no campo da cirurxía hepática e o trasplante. Foi profesor invitado e conferenciante tanto en España como no estranxeiro. García Valdecasas é unha referencia na medicina española e mantivo sempre a súa vinculación coa nosa cidade a que retorna con frecuencia. A entrega dos premios, de acordo co establecido nas bases aludidas, terá lugar o sábado 8 de abril de 2023 nun acto no Teatro Municipal de Tui, dar conta do presente acordo ao Pleno da Corporación Municipal e para que así conste espida presente en Tui, de orde e co visto e prace do señor alcalde Enrique Cabaleiro González, e coas salvedades e advertencias establecidas no artigo 206 do ROF. Nunha xornada para nós tan especial como a de hoxe, queremos dar paso ao primeiro dos premios que se entregan nesta gala. Comezamos co premio na modalidade colectiva
Un premio do que tamén, tanto Lucas como eu, sentímonos parte. Vexamos primeiro un vídeo de longo percorrido que leva realizado a Radio Municipal de Tui, como contábamos ao longo destes 30 anos, acompañando a distintas xeracións de tudenses e oíntes tamén do Baixo Miño, pero tamén acollendo profesionais de comunicación en distintos ámbitos. Comezamos o informativo de hoxe lembrando que hai 30 anos, un 16 de abril, durante as festas de San Telmo, botaba a andar a Radio Municipal de Tui. Dende entón e até o día de hoxe, a radio forma parte da vida do noso municipio, sendo testemuña dende ese día da actualidade de Tui e da comarca, da vida social, política, cultural e deportiva. A radio é a altavoz para todas as iniciativas municipais e cidadás que teñen lugar. A radio é compaña, con programas nos que todos e todas teñen cabida e nos que todas as persoas están presentes. Estes 30 anos teñen uns protagonistas claros. Somos todos aqueles que levamos traballando ou colaborando con esta emisora. Ao longo deste tempo somos centos as persoas que temos pasado polos nosos micrófonos ou como técnicos. En moitos casos, ese labor non tivo continuidade, pero moitos outros convertéronse en profesionais reputados que desenvolven o seu traballo en radios, en televisións, en diarios de papel ou digitais. Esa capacidade de congregar a persoas de distintos ámbitos, idades ou profesións fai da Radio Municipal de Tui un proxecto colectivo capaz de manterse activo ao longo de 30 anos. Nestas 3 décadas queda demostrada a importancia da información local. Nun mundo cada vez máis globalizado, pero tamén nunha era digital na que un medio como a radio foi quen de manterse e adaptarse. A radio é un traballo en equipo, dun traballo colectivo nun mundo cada vez máis individualizado. Aquí seguiremos facéndovos compañía cada día, buscando a vosa complicidade ao lado das ondas ou de internet. Tentando alegrar os vosos días nunha radio cercana e familiar. Esta é unha aposta clara da administración máis cercana, o Concello, pola comunicación local. A Radio Municipal de Tui é a suma de moitas forzas. As e os locutores, os técnicos, pero tamén as de todos vostedes, que cada día nos sintonizan dende a súa casa. Dende o 16 de abril de 1993 leva activa esta radio. 30 anos nos que conseguiu consolidarse como unha referencia informativa, tanto en Tui como en toda a contorna do Baixo Miño. No seu camiño, que comezou tamén coa Televisión Municipal de Tui, foi ademais viveiro de profesionais que agora traballan noutros medios ou noutras profesións. Este premio recoñece este amplo abano de persoas que ao longo destes anos teñen formado parte desta Radio Municipal de Tui. Para facer entrega do premio, solicitamos que nos acompañe o alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro.
Recolle o premio José Font, director da Radio Municipal de Tui, acompañado dunha representación de traballadores e colaboradores da emisora. A ver se non collo o discurso do alcalde. Boas tardes a todos. Co fácil que é falar pola radio. Estou probando da miña propia medicina. Cando alguén me di que se pon nervioso cando ten que falar en público, eu sempre digo que vame. Iso non é nada. Non vou dicilo máis. Bueno, grazas. Grazas ao xurado que considerou que a Radio Municipal de Tui é merecedora deste premio. Grazas ao Concello de Tui. Sen el non seríamos, non existiríamos. Grazas a todos vostedes por estar aquí hoxe e, sobre todo, grazas aos nosos ointes que cada día confían en nós para informarse, que cada día nos elixen a nós para que sexamos a súa compañía. E grazas á radio, o medio máis maravilloso do mundo. Hoxe estamos aquí polo esforzo de centos de persoas. Este é un premio colectivo. E é que desde hai 30 anos son centos as persoas que traballaron ou colaboraron con esta emisora. A todos eles quero dicirlles que este premio é de todos e de todas, dos que estiveron unhas horas e dos que levamos 30 anos, dos que tiveron un proxecto efímero e dos que permaneceron durante décadas. Todos son igual de importantes, porque entre todos construímos unha radio escoitada e querida en Tui e tamén na comarca, pero tamén unha radio que é exemplo en toda Galicia. Me hubiera gustado subir aquí hoxe e ir dicindo un a un os nomes de todas as persoas que participaron do proxecto, pero corría o risco de esquecerme de algunha e como discurso non ia ser moi ameno. Por iso, se acaso durante este acto cito algún nome que ninguén pense que ten máis importancia que os outros, é simplemente que os citarei para apoiarme neles. A Radio Municipal de Tui é a proba palpable de que moitos dos tópicos que escoitamos a diario son falsos, que ninguén é profeta na súa terra, que a radio xa non se escoita, que a comunicación local non interesa ou que só dende as grandes cadenas se pode facer radio de calidade. Pois ben, somos profetas na nosa terra, sentímonos queridos, escoitados e respetados. A radio escoítase igual que sempre. Non a matou a televisión, non a matou a internet, non a mataron as redes, non a matará a intelixencia artificial. Outra cousa son os locutores que seguro que nos mudan por ordenadores que nunca se quedan sen voz nin coñen catarros. Pero a radio seguirá existindo. A información local interesa, como interesou sempre, e interesará no futuro, nun panorama informativo cada vez máis polarizado, máis centrado na actualidade estatal e internacional. A radio local seguirá falando do que pasa ao lado da casa, na cidade ou na comarca, do día a día de cada un de nós. E a radio de calidade é algo polo que levamos pelexando desde o inicio. Moitos son os que me teñen escoitado unha frase 1000 veces repetida. Aqueles homes e mulleres que facían un programa. Somos unha radio pequena, pero non unha radio cutre,
lle dixen sempre a todos. Esta teima, pola calidade, fai que moitas veces parezamos unha emisora moi grande, cando en realidade somos moi pequenos. Eu ríome moito, pero de forma respectuosa, claro, cando alguén coa mellor intención e desde o cariño nos compara con algunha das grandes cadenas españolas, e sempre lles digo o mesmo, o orzamento anual da Radio Municipal de Tui daría para unha mañá de programación de calquera cadena. Pero é que, ademais, a emisora de Tui, a Radio Municipal de Tui, é percibida por moitos como a radio da casa. Unha voz familiar que nos acompaña, coa que rimos, coa que falamos e ás veces ata discutimos. Non hai mellor halago ou recompensa para os que traballamos na radio que alguén nos diga «Fasme compaña cada mañá». Non hai nada comparable a iso. Pensamos humildemente que o noso traballo nestes 30 anos serviu para moito. Serviu para dar a coñecer o labor de persoas, de colectivos, de asociacións, de clubes. Serviu para divulgar cultura, saúde, coñecemento, traballo. Serviu para aliviar soidades, arrincar sonrisos, tamén para buscar a reflexión e o pensamento crítico. Nunca puxemos un non por diante. Procuramos sempre aportar, sumar e facilitar. Se algunha vez non o conseguimos, non sería por non tentalo. Desde hai algún tempo xa, desde a emisora, levamos tamén a xestión do Gabinete de Comunicación do Concello, o mantemento da páxina web e a xestión das redes sociais municipais, ademais das redes sociais da propia emisora. E facemos máis de 10 horas de programación propia de radio. Facemos todo iso e, ademais, o facemos ben. Bueno, e todo isto é fácil? Pois non, non o é. E aquí onde hai que pôr en valor as persoas que traballan na emisora, aqueles que conseguen todo isto que estou dicindo, que todo isto que estou dicindo funcione, e funcione, como digo, ben. Teño que nomear aquí a Betty Rey, peza imprescindible. Sen aquí... Xa sabía que aquí iba a caer. E a Javier Martínez. O home con máis paciencia do mundo, de que consigue que a radio funcione cada día. Os xornalistas que hoxe están demostrando que o futuro é maravilloso. Andrea Carrera e Lucas Méndez. Daniel, non sei se está por aí Daniel, non sei se está Daniel por aí, está Daniel? Estará Daniel por aí, sí? Que non iría a decir, Daniel é o pai de Andrea, co que compartimos, bueno, é outra historia. E tamén a todos os colaboradores que hoxe subiron aquí en representación do resto, Chimo Cabreira e Kiko Carballo, que son o mellor exemplo do que estou dicindo. Ou Gaspar García, que non subiu, que nunca escoitan, pero sempre está cando o precisamos. E así, un tras outro, cada un dos colaboradores que estiveron e están nestes momentos facendo programas semanais. E mirade que curioso, hai un programa en antena que comenzou hai 30 anos, deixou de emitirse e agora, 30 anos despois, volve a estar presente, Maruxiana Fronteira, o que significa que a radio engancha, Alcalde, gracias. Alcaldes, gracias. 5 alcaldes, 5. Con todos eles, a radio funcionou dun xeito autónomo e independente. Autónomo e independente. Non todos os medios poden decir o mesmo, públicos ou privados. Con todos tivemos encontros e desencontros, pero todos nos respetaron e non saben canto agradecemos ese respeto. Alguén pensa que unha radio teledirixida dende un concello tería a audiencia que temos e que pasarían 30 anos sen un só reproche nun pleno municipal? É de xustiza nomear aquí o alcalde que decidiu que Tui merecía uns medios de comunicación propios, Miguel Capón, que acolleu
que acolleu a idea con entusiasmo e fixo posible, e tamén o resto dos alcaldes que mantiveron e melloraron a emisora. Co señor Rocha viñemos as novas instalacións, que son fantásticas. Moisés Rodríguez, cómplice permanente do noso traballo. Carlos Padín, que mantivo o apoio á emisora. E Enrique Cabaleiro, que fixo posible o gran cambio tecnolóxico cara a digitalización. Non vou falar aquí dos desencontros, todos tranquilos. Por suposto, grazas infinitas a todas as forzas políticas que desde o goberno ou desde a oposición sempre nos respetaron e sempre nos axudaron. Sen a súa actitude de colaboración, todo hubiera sido máis complicado. Tamén teño que dar as gracias aos alcaldes de outros concellos, non está aquí ningún, pero da comarca Tomiño, que temos moitísima audiencia, Guarda, Rosal, Oia, a Cámara de Valença, que forma parte tamén desta emisora, Salceda, Salvaterra, o Porriño, todo sempre con un oco para a Radio de Tui. Vou rematando. Este premio é merecido. Merecido por todos aqueles que adicaron o seu tempo a facer da Radio Municipal de Tui a radio que é. Merecido por todas as empresas que confían na emisora para publicitarse. Merecido por todos os que nos escoitan. E merecido tamén para aqueles que son críticos con o noso traballo. Eles nos obrigan a reflexionar sobre o que facemos. Tamén merecido polas nosas familias, que nos ven comer ou cear mentre respostamos mensaxes, que saben o que é mudar de plans ou de horarios polo traballo. Que teñen toda a paciencia do mundo. Merecido por Tui. Porque, meus queridos amigos representantes políticos, unha vez máis, vos vou pedir algo que sabedes que é unha teima absolutamente personal. Agora que chega a campaña electoral, non digades nunca máis que Tui está morto. Porque Tui non está morto. En Tui hai talento, ganas, forza e traballo para varios séculos. E, sobre todo, porque cando decides que Tui está morto non lle estades facendo dano ao voso contrincante político. Nos estades facendo dano a todos os que insuflamos vida cada día a esta maravillosa cidade. Finalmente, a min tocoume o papel de estar ao lado de todas estas persoas que pasaron pola radio, ensinar o pouco que sei e aconsellar desde a humildade e dicirlles moitas veces unha frase pola que seguro que me odian. Se sufre, pero se aprende. Eu procurei tamén aprender das persoas maravillosas como Clara Torres, Teresa Domínguez, Arguidas Pocios, Alberto Carrillo, ves, xa estou dicindo nomes e se me quedan 1000 atrás. Aprender das persoas anónimas que nos mostran o seu traballo. Aprender dos veciños a reivindicar o que creen que é xusto. Aprender, sempre aprender. É o que pretendín cada día de traballo. Aprender, respetar, porme no lugar do outro, escoitar e asumir que falo moito e, polo tanto, erro moito. Gracias por este premio, pero o mellor premio do mundo son estes 30 anos. Irene, Mar, familia, amigos, quero vos. Estaba ensayado, a emoción final era ensayada, non foi certa. Logo deste emotivo momento, nos continuamos e imos proceder á entrega do Premio Cidade de Tui na categoría individual deste ano 2023. Un galardón que este ano é para Juan Carlos García Valdecasas Salgado. Un eminente ciruxián de Tui que leva anos traballando no Hospital Clínic de Barcelona,
sendo pioneiro no trasplante de fígado, unha complexa operación que supuxo un antes e un despois para o ámbito da cirurxía. Neste vídeo coñeceremos máis sobre o seu labor no ámbito da medicina, sendo, como dicimos, unha referencia. Juan Carlos García Valdecasas Salgado é un inminente cirurxán cunha impresionante carreira e numerosos logros no campo da medicina. Entre eles destaca o feito de ter realizado o primeiro trasplante de fígado no Clínic de Barcelona, unha complexa operación que supuxo un antes e un despois para a cirurxía. Protagonista da evolución do sistema convencional á laparoscopia, un cambio drástico e un avance espectacular na cirurxía moderna. A súa experiencia e coñecemento foron fundamentais na coordinación desta unidade no Clínic. Foi un pioneiro en trasplantes hepáticos de doantes vivos e conseguiu a supervivencia dun paciente que recibiu o fígado dunha persoa en parada cardíaca. O doutor García Valdecasas tamén é recoñecido polo seu labor de divulgación, con máis de 500 artigos publicados, como conferenciante e como profesor convidado en España e no estranxeiro. Tudense de nacemento, a familia García Valdecasas ten casa en Tui dende tempos remotos. Mi madre es gallega, mi madre nació aquí también, toda su familia vivió en Tui durante la guerra y tiene una casa que se destornó en un palacio urbano del siglo XVI, de 1547. Y ha sido motivo de reunión para todos nosotros. Todos los veranos, yo de joven, todos mis veranos los he pasado aquí, he hecho muchísimas amistades aquí, por lo tanto, para mí ha sido una referencia permanentemente, a pesar de que el trabajo no me haya permitido venir. Me encanta enseñar Tui, me encanta enseñar Galicia y ejercer un poco de gallego. Entonces me traigo a mis amigos de Barcelona, que se quedan evidentemente impresionados con lo que es Tui, con el casco antiguo, con el río Miño, con las condiciones y evidentemente con la gastronomía. Y bueno, pues más allá de esos veranos está todo ese nexo de unión que me encanta, y además todos mis amigos aquí, porque quieras que no, todos esos amigos que tienes desde pequeño continúan siéndolo, aunque hayan pasado 30 o 40 años, y es así. Recibiu numerosos recoñecementos polo seu labor, incluindo a medalla ao mérito policial por salvar a un policía nacional in extremis e a Cruz da Orde ao Mérito Civil pola súa impresionante trayectoria. En resumo, o doutor Juan Carlos García Valdecasas Salgado é un médico humanista e apaixoado da súa profesión, cuxo traballo salvou a centos de vidas. Esa satisfacción de sacar a una persona adelante es muy bonita, es francamente buena. Luego se forma parte de tu rutina y el cabezón te viene cuando fracasas en alguna ocasión. Pero la medicina en este sentido es muy satisfactoria. Y cuando lo que te gusta, pues el esfuerzo no es tanto. Yo me he tenido que ir algunas veces por parte de otros médicos no cirujanos. Una frase que hasta te decía, bueno, a ver Juan Carlos, tú esto lo harías aunque tuvieras que pagar. Eso es tremendo. Les vendo Tui como un pueblo maravilloso, en medio de ningún sitio, con el río Miño espectacular, haciendo frontera con Portugal, con unas condiciones de vida buenísimas y que tiene un casco antiguo que es precioso. Así es como vendo Tui. Y si a eso le añades una gastronomía extraordinaria, pues tiene las dos cosas perfectas para que vengan y quieren seguir viniendo todo el mundo, que eso es lo más importante, quieren seguir viniendo. A pesar de que a totalidade da súa carreira a desenvolveu en Cataluña, síntese galego e tudense e merece con todas as honras o recoñecemento e admiración da sociedade tudense da que sen dúbida forma parte. Fai entrega deste premio ao alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro.
Recolle o premio o cirurxián Juan Carlos García Valdecasas Salgado. Buenas tardes. Después del extraordinario discurso de José, va a ser difícil retar a un profesional, pero intentaremos explicar lo que es nuestra vida. Excelentísimo señor alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro, miembros del Consejo de Tui, autoridades, amigas y amigos. Para mí es un honor y confieso que una gran alegría que se me haya concedido esta importante distinción. Cuando mi amigo Jaime Gradín, principal culpable de que hoy esté aquí, me comunicó el nombramiento, tuve una sensación, un poco de sentimiento cruzado. Por un lado, de victoria, compartida con un montón de sentimientos como Galicia, la casa de la Canicova, de mis padres, ahora de mi cuñado Javier, con mi familia, con mis hermanos, con mis amigos. Pero al mismo tiempo una sensación de desazón, dado que la mayor parte de mi tiempo, como así se ha señalado, la hice y la he desarrollado lejos de aquí, con el agravante de que el tipo de compromiso profesional me obligaba a estar cerca de donde hacía mi labor. Porén, sempre tive a Tui como referencia. Estou moi orgulloso de ter nacido aquí. Encántame exercer de galego como tudente, como bon tudente. Y este encanto y esta cantidad, estas ganas de encantar o las ganas de querer encantar, no sé cómo decirlo, es algo que comparto además con todos mis hermanos. Nos encanta enseñar Tui, pero es que además nos encanta enseñar Galicia, enseñar al que no sabe. Y cualquier oportunidad es buena para venir. Es curioso que esta sensación de orgullo es muy común en Tui. A mí, uno entendería que, bueno, los Valdecasas, antes nos llamaban de Peñarredonda, nos gusta Tui, pero a mí me consta que hay muchas familias que tienen este sentimiento de orgullo. Sin miedo a olvidarme de alguna, diré que los Conde, los Percela, los Marquina, los Serrano, los Cuervo, los Casalavoy, los Areal, sin olvidar los Rubial, los Gradín, los Gómez, los Areses, Oliveira, Hermida, Cendón. A todos nos encanta volver y disfrutar de todo lo bueno que tiene Tui, pero más, nos gusta enseñarla. En este momento me gustaría recordar a dos personas como son mi hermana Julia y mi hermano Paco. Eran dos enamorados de Tui, que sin lugar a dudas estarían hoy aquí, jaleando este día. A ninguno de los dos se le dio la oportunidad de disfrutar sus últimos años en un lugar privilegiado como es este, pudiendo hacer lo que les diera la gana. No, una enfermedad degenerativa cerebral de las que sabemos poco en la actualidad, se las llevó por delante. Después de 44 años de ejercicio profesional, de más de 2.500 trasplantes realizados por mi grupo y haber recorrido el mundo con la camiseta del Hospital Clínico, por supuesto, pero también de Barcelona, de Cataluña, de Galicia y de España, os lo puedo asegurar.
Me veo aquí y resulta que lo que más ilusión me hace es compartir todos estos momentos con aquellos que me acompañaron esos veranos inolvidables. Aquellos sí que eran veranos. Nos dejaban a finales de junio y nos recogían a primeros de octubre. No nos perdíamos ni una fiesta de verano. Y daba igual dónde dormíamos o cómo íbamos. Historias las hay de todo tipo. Se suponía que estábamos durmiendo en casa de un amigo y claro, eso cuela un día. Al segundo día consecutivo empezaban las llamadas. Todavía recuerdo cómo, estando en Playa América, en plenas fiestas, me cogieron por detrás, debían de ser las 4 de la mañana, y resultó ser mi cuñado, que me dice: tu padre te está buscando. Ahí se acabó todo. Pero hay que decir que éramos una juventud sana. Recuerdo las excursiones con don Celso. Tampoco teníamos muchas más alternativas, porque aunque no os lo creáis, no había televisión. El río Miño. No tenemos conciencia de lo que es el río Miño. Bueno, supongo que ustedes sí. Menudos partidos de fútbol jugábamos en la metralla. Todos mis amigos catalanes, cuando los traigo, se quedan asombrados de su caudal, de su vegetación, de su estado casi virgen, y rápidamente piensas: esto habría que explotarlo, qué pena, qué maravilla. Pero en el minuto 2 te dices: no. Aparecerán por aquí, vete a saber quién, y nos lo estropearán todo. Pero, aunque tengo que decir que cuando uno ve y disfruta de la ecovía portuguesa, se da cuenta que algo se podría hacer para poder disfrutar de la orilla española. El puente sobre el río Louro es un gran paso, la verdad. Y todos estos veranos donde nos labramos unas amistades que poco a poco van dejando un pozo, en esos momentos le damos poca importancia, hasta que en un momento dado, cuando se acaba la carrera, en mi caso la de medicina, se acaba de verdad tu libertad. Empiezan los compromisos y sin querer tú mismo te metes en una vorágine donde todo pasa a un segundo término. Lo importante es la medicina. Por supuesto, la creación de tu familia. Si mi mujer y mis hijos, que están todos aquí, probablemente todo esto no hubiera tenido sentido. Durante este paréntesis de 30 años profesional, parece que no existe nada más que tu carrera, tu familia. Y probablemente sea así, pero TUI estaba ahí. Hasta tal punto TUI está ahí que todavía recuerdo mis experiencias en la mili. Me había tocado ir a Mallorca, al CIR 14, aquellos que hicimos la mili. Acababa de recoger el petate, la ropa, las botas, etc. Y me dirigía a mi compañía. Y en eso, que viene hacia mí un sargento. Digo: uff, menuda pinta tiene este. Y a este, ¿cómo se le saluda? Y en eso, que iban pensando en tirar la ropa al suelo y cuadrarme, o bien saludarlo simplemente, cuando de repente veo y digo: si a este lo conozco, si lo conozco. Se me abrieron las puertas del paraíso. Era José Carlos Casalaboy. Amigo, nos fundimos en un abrazo y os podéis imaginar cómo me sentí. Fenomenal. Me consta que él no, pobre, le cayó un puro por fraternizar con la tropa. A pesar de mis ataduras lógicas al programa de trasplante de hígado, siempre había oportunidades para aparecer por TUI, tanto en invierno como en verano, aunque fueran unos pocos días, siempre con la excusa de enseñar al que no sabe. Montábamos unas escapadas donde el turismo y la gastronomía eran los principales pilares. De hecho, este mayo, aprovechando mis condiciones de semijubilado, apareceremos por aquí desde Oporto, camino de Santiago, para acabar en Finisterre, con mis amigos, los de la bici, por supuesto, eléctrica. Ya han venido, ya lo hemos hecho, pero les ha gustado tanto que quieren repetir. Algo habrá en Galicia.
Pero quizás de las cosas que me siento más satisfecho fue cuando planteamos la vuelta a las vacaciones aquí, en verano. Decidimos, comentándolo con algunos de los que estáis aquí, recuperar aquel grupo de chicas y chicos que habíamos compartido esos veranos. Quizás en otra época hubiese sido difícil. Hoy día, con la existencia de las redes sociales, fue relativamente fácil. Planteamos una convocatoria, un reencuentro, que fue muy gracioso, tengo que decirlo. Con la ayuda inestimable de Marisa, nos tuvimos que poner todos una etiqueta para poder identificarnos. Habían pasado casi 40 años, os podéis imaginar. La frase más habitual aquella noche fue: «Pero si estás igual». Decidimos ponernos un nombre, Tui Vintage, poco cursi, pero ahí está. Y así creamos un chat vigente en la actualidad y que la pandemia no fue capaz de romper. Al revés, nos ayudó a todos, desde luego a mí mucho. Tiene en la actualidad una actividad que me atrevería a decir que es importante. Además de reunirnos una vez al año, nos lo pasamos francamente bien. Compartimos iniciativas, como por ejemplo la compra de décimos de lotería, con la ilusión de siempre de que nos toque. La pandemia. No querría hablar de ella, pero la pérdida de una persona muy querida para todos nosotros, como fue Manuel Ángel Durán, nuestro chiqui, me obliga. Nunca me había sentido tan impotente ante una situación tan dramática como la que vivimos aquellos días, con Chiqui grave en Villagarcía, sin poder ayudar, sin poder contactar, sin que su familia pudiera verlo. Fue horroroso. Situaciones durísimas las que se vivieron en aquel momento. Como médico me tocó vivirlas, pero cuando es en primera persona es especialmente. Ahí donde estés, Chiqui. La verdad es que el chat fue especialmente útil. Tuvimos, como todos, gente del grupo que fueron ingresados por el COVID. Y creo que hizo una labor muy buena. Desgraciadamente, Malores Oliveira, que desgraciadamente sufrió e ingresó por el COVID y que fue capaz de vencerlo después de mucho sufrimiento, luego cayó por otras causas que nada tenían que ver. Es indudable que hemos querido inculcar a nuestros hijos este cariño por Tui. Todos ellos han venido repetidas veces y únicamente su situación profesional y personal los ha condicionado a estas asistencias. Aunque tengo que decir que la mayor, mi hija Paloma, se ha vuelto una asidua de Tui y me consta que cualquier excusa es buena para venir aquí. Se identifica de tal forma con Galicia que nada más llegar aquí le sale el acento gallego. Bueno, tengo que decir que yo lo intento, pero otros aquí sentados van más allá. Y cuando aparecen potenciales candidatos, novias o novios, me consta que se les comete a la prueba del algodón, un fin de semana familiar en Tui, con todo tipo de vicisitudes. Y si no pasan la prueba, entran en problemas. Me refiero a la pareja, claro. Probablemente es mi currículum vitae lo que me ha traído aquí, imagino. Pero mi conciencia me dice que hicimos durante la carrera profesional lo que teníamos que hacer. De nuevo, costó poco, costó lo normal. Pero cuando uno hace un esfuerzo y disfruta con lo que hace, todo le parece poco. Todo este esfuerzo, más que un mérito, lo entiendo como un privilegio, sobre todo en mis circunstancias, que hemos tenido la oportunidad de hacer algo que cuando yo acabé la carrera era impensable y que por el desarrollo de la medicina fuimos capaces de cambiar con el trasplante de hígado la vida y la calidad de vida de muchísimas personas. Este reconhecemento hoxe comprométeme no futuro, pero a verdade é que non me encosta nada. Podendes estar seguros que vou a seguir por este camiño. Moitas grazas.
o turno agora de que tome a palabra o alcalde Enrique Cabaleiro. Estimado Juan Carlos García Valdecasas, estimado José Font, director da Radio Municipal, estimada Betty Rey, estimado Javier Martínez, non quero olvidarme de Kiko Carballo, de Chimo Cabreira, de Andrea, de Lucas, autoridades, todos e todas as veciñas que hoxe nos acompañades neste, eu creo que, emotivo acto, co que humildemente pretendemos recoñecer e premiar de algún xeito a trayectoria de persoas e de colectivos que empeñaron a súa vida ou unha parte importante da súa vida en traballar para mellorar o conxunto da sociedade. Decía Francisco de Quevedo que a gratitude é a parte máis esencial dunha sociedade de ben. E eu creo que todos podemos concordar que os tudenses somos unha sociedade de ben. Somos unha sociedade de persoas agradecidas. A gratitude, a xenerosidade, a bondade fixo posible a existencia bimilenaria desta cidade. A xenerosidade construíu o patrimonio que temos, a xenerosidade cuidou o medio natural do que disfrutamos, a xenerosidade promove a nosa actividade cultural e promove todas e cada unha das nosas accións. Todos e todas os tudenses, no noso que facer diario, non temos a máis mínima dúbida de que damos o mellor de nós para construir non só unha cidade mellor, sino unha sociedade mellor e un futuro mellor para os nosos fillos e para as nosas fillas. Hoxe, con estes galardóns, recoñecemos a unha persoa e a un colectivo. A persoa este ano galardonada é Juan Carlos García Valdecasas. Como sociedade temos a necesidade e as institucións, me atrevería a decir, o deber de recoñecer e premiar a trayectoria de aquelas persoas que co seu traballo contribuíron ou contribuyen, como neste caso, o traballo da medicina de Juan Carlos García Valdecasas consiste en curar e que todos disfrutemos dunha calidade de vida moitísimo mellor. Premiando a súa trayectoria, tamén premiamos o conxunto dos profesionais da sanidade deste país, aos que tanto lle debemos e a veces, desgraciadamente, pouco lle recoñecemos. E eu creo que Juan Carlos é un claro exemplo desa profesionalidade e é un claro exemplo dese sistema sanitario magnífico do que disfrutamos o conxunto dos españois. O galardón no ámbito colectivo este ano recaiu na Radio Municipal de Tui. 30 anos de trayectoria dunha radio pública municipal reflicten que as cousas se fixeron moi ben e que grandes profesionais estiveron e están á fronte da nosa radio municipal. Unha radio que con poucos recursos ou con menos dos que debería ter, unha radio pública, local, e a principal radio deste territorio fermosísimo no que nos toca vivir, no que tivemos a grandísima sorte de vivir. E esos 30 anos de radio reflicten ese traballo serio e riguroso. Decía José Font, e nos agradecía ao conxunto dos políticos, os que estiveron, os que estamos e os que estarán, a equidistancia que tivemos sempre coa radio e en sempre cuidar da súa independencia. Eu creo que non foi tanto un mérito político, José, senón que foi realmente un traballo profesional, moi profesional e moi ben feito por todas e todos vos. E tamén como sociedade e como institución temos ese deber de recoñecemento porque tamén recoñecendo aos profesionais tamén nos sentimos orgullosos. Todos como tudenses nos sentimos moi orgullosos
de que un medio cotudense sexa unha referencia mundial. Todos como tudenses nos sentimos orgullosos que un medio de comunicación local sexa o único e principal medio de comunicación que temos a nivel comarcal. E, polo tanto, ese orgullo, que tamén é unha sinal identitaria das nosas raíces, é algo que, obviamente, temos que defender e temos que promover. Eu, pola miña banda, nada máis, me sinto realmente moi orgulloso, primeiro, deste acto, dos premios que creamos no seu día e de estar recoñecendo ano tras ano a persoas e a colectivos. Son moitos máis os elencos de persoas e colectivos, obviamente, que ainda quedan por recoñecer, o cal tamén reflicte o impresionante capital humano que ten esta cidade e que ten este concello. Eu non quería olvidarme dos membros do xurado que adicaron unha parte do seu tempo a axudarnos a elegir as persoas que iban a ser este ano galardoadas, agradecer a todos os técnicos que fixeron posible este acto, nomeadamente a Sonsoles Vicente, a Concelleira de Cultura, e, como non, tamén os presentadores de hoxe, a Andrea e a Lucas. E eu creo que podemos irnos daqui satisfeitos de que a Radio Municipal ten futuro e o gallá máis ben pronto que tarde, Andrea e Lucas, vos incorporedes como xornalistas a nosa radio. Non é que queiramos jubilar os que temos, que son grandes profesionais, pero como todo na vida chega, pois obviamente tamén nos sentimos realmente reconfortados que haya relevo. Moitísimas gracias. Grazas, alcalde. Proxectos colectivos como a Radio Municipal de Tui e persoas como Juan Carlos García Valdecasas Salgado contribúen a facer o Tui que queremos. Así, con este recoñecemento, chegamos ao final desta gala entrega de premios Cidade de Tui. Para pechar a gala imos escoitar o himno galego interpretado pola banda de gaitas Arume de Malvas. Moitas grazas a todos, a todas por acompañarnos e felices festas de San Telmo.
Só nos queda a foto de familia. Pregamos agora que nos acompañen as autoridades e galardoados para realizar esa fotografía e así concluir este acto. Grazas.